nunca será viúva e a nossa voz nunca será viúva. Podem decretar o fim do pão, espalhar, glaciar ou malcateia, mas quem nasce a fazer a divisão pode morrer pela última ceia, pode morrer pela última ceia. Podem dizer para estarmos calados e sim seremos o que Deus quiser, para que a gente não vire soldados. Podem decretar um Deus qualquer, podem decretar mandar calar-te, dizer que a nossa voz é um enguiço. Podem decretar o fim da arte e a gente faz uma canção sobre isso. Podem decretar o fim da arte, é como decretar o fim da chuva. Há sempre alguém que sonha em qualquer parte e a nossa voz nunca será viúva. Podem decretar o fim do pão, espalhar, glaciar ou malcateia, mas quem nasce a fazer a divisão pode morrer pela última ceia. Podem dizer para estarmos calados e sim seremos o que Deus quiser, para que a gente não vire soldados. Podem decretar um Deus qualquer, podem decretar mandar calar-te, dizer que a nossa voz é um enguiço. Podem decretar o fim da arte e a gente faz uma canção sobre isso. Forte, generoso, vizoso e mesmo bravo bater de palmas para Garota Nao, que chega desde Portugal, unha muller que dela mesma di que gusta de cantar, mas sobre todo de escribir, escrever. Isto foi só un aperitivo, foi só un entrante, despois teremos un prato contundente e forte de toda a súa arte. Así que benvidas e benvidos a unha nova papatoria galega e portuguesa ao mesmo tempo, que iso significa garantía de cantidade e de calidade. Maravilla de combinación, Garota Nao, que é quen de cantar e de escrever a un tempo facendo deste xeito maravilloso. Así que para facer que en cemento outra volta ese bater de palmas forte, bravo e generoso, laticar con forza e con ansia. E que la escoite. Hai máis xente. ¡Ay, pero que van a estar de arriba! ¡Caray, mirade! Tanta concentración de poboación galega e portuguesa aquí toda xunta no teatro principal de Compostela, maravilla de xeografía humana, formades un pórtico da gloria espectacular. Non te flipes, só pasa que falamos de papatoria e se te ve... Vense arriba. A ver se recuperamos de nunha vez eses dous que estaban perdidos e secuestrados no Pazo de Meirás do Pórtico da Gloria. Ben, que xa vai chegando, Estamos compañeros, estamos aí, están a chegar. Faltan dous instrumentos fundamentais e están aí metidos. Ben, Si non, vamos nós. Vamos nós. Sen problema. E ademais xa tes un aspecto bastante Pórtico da Gloria, bastante... Vintage, aspecto vintage. Ben, eu tamén son un pouco vintage. Reto vintage. Sí, pois coa moda atrasada. Estamos a ver o tempo porque hai xente que está ainda aí na porta, entón... Van a entrar ou non? Queredes entrar? Pasade, ó. Pasade que onde come 150 como 300. Non sei se sabedes que estamos na gala a ritmar. Sabedelo. A rechegarse, a rimarse. Rimar. Ritmo. Todo. É a palabra perfecta. É maravilloso. Quen tería a idea de poñerlle este nome a esta gala? Porque que cabeza, que cerebro. Porque neste país e tamén en Portugal somos unha fonte inesgotable de creatividade. É unha pasada, é unha maravilla. Ben, pois... Para por ti. Bueno, por mí. Eu por mí prefiro non falar, porque se me pode falar de mí, mi madriña. Ben, pois xa sabedes que este único certame que existe na Galiza é en Portugal, onde hai unha simbiose
fose total. Esa unión que naceu no pai miño e que nos fixo xuntas e xuntos un lugar poderoso cunha lingua viva e vizosa, a lusofonía toda. Isto que nos canten ben forte adiante. Que as linguas, animaxe, José, dídenme obrigadas. Estás en roupa, que está moito ambiente, hai moita calor humana. Debe ser da xunta e están falando galego e non entende. Vai, a vida... Ni caso, ni caso. In English, do you understand me? In English? Está o que está. É como no centro de Coruña, como in the Texland, que todo o mundo fala español ou inglés. É unha pasada, flipas. Sí, digo, é por Coruña, por Praza de Lugo. Bueno, a Praza da Mancha Ortega. É un pouco. Alucinas. E dis, hello, how are you? Oh, I'm really nice. Nice to meet you. Oh. Temos 2 minutes de intervención, amiga. Ben, non sei se sabedes que... Estamos facendo tempo por vos. Vale. Nada mal de chegado, mirate que parvadas estamos aquí contando. Que tampouco escapan da realidade, porque hai bastante cousa certa nisto, porque ainda enterei outro día que había unha iniciativa dentro de Inditex, perdón, que digo Inditex, e por dentro todo o organismo. Pero ben, había unha iniciativa que querían meter contacontos no espazo de Zara Kids. Zara Kids, que non sabedes que Kids son as criaturas máis pequeniñas da humanidade. Ben, pois... Depois está Zaraman, que é o superheroe. É un superheroe, e despois está Zara Home, que é para cousas da casa para os homes. E agora Zara Woman, é o que nos queda. E hai frescas, bueno, que pasou? e de todo. Que pasou? Pasou que resulta que era unha iniciativa espectacular. Imaginades meter espazo cultural para as crianzas ali en Zara Kids. Ben, pois resulta que unha das premisas principais era que evidentemente os contacontos ali na Praza de Lugo tiñan que ser, en que lingua, en que idioma, por favor, dous idiomas dos máis civilizados. Pero non é X, a ver. Cales serían esos un dous idioma que idiomas? podo ser? El coruño, Ruso, coruño. Para que o ruso ahora está tendo mala prensa. Ahora non é un momento, Por lo que sexa. Non sabemos por qué, pero... Pois un dos idiomas era... Inglés. E outro, español. Os idiomas da Coruña. Do centro, porque la bañón non che falan así, chaval. Non. Bueno, vamos votar de aquí, que son 2 minutos de intervención, así que son tiñamos que explicar como se fai o procedimento para escolla destes poemas e destas cancións portugueses, galegos. Non sei se confundín os xéneros e os puxo todos do revés. Pero ben, pois, como ten que ser, como é debido, por escolla total e absolutamente democrática, popular, en liña, e son premios enteiramente do público, é o público, o criterio do público, que é o pobo que máis ordena, quen decide quen son os poemas gañadores e as cancións gañadoras. E, por certo, participaron a partes iguais, galegas e portuguesas. E pensade o seguinte, a poboación portuguesa é máis grande dentro de Portugal que a poboación galega dentro da Galiza. Non sei como os parece isto, non sei se é un criterio... É un dato. Tamén o territorio é tamén diferente. Efectivamente. Ben, aquí os ferrados tamén son moi importantes, pero tamén en Portugal. Que sería de nós sin o noso propio sistema métrico? Ben, pois xa vos digo que houve máis de 5.000 votos nesta 7ª edición na que estamos hoxe de Ritmar, así que 5.000 bater de palmas para esas votantes, Temos máis votantes que non se pico. Animar Galicia e Portugal conjuntamente con outras 30 entidades, iniciativas e institucións decidiron construir a rede da Gali-Lusofonía cos obxectivos de xuntar esforzos, coordenarse e cooperar na difusión de iniciativas encamiñadas a situar a Galiza no seu espazo natural, lingüístico e cultural. A lusofonía, con grande potencial noutros campos como o económico ou institucional. Que somos moi amigas e moi amigos do institucional, como non podía ser de outro xeito. Facémonos eco dunha demanda nascida da sociedade civil que logrou, a través dunha iniciativa legislativa popular, e unha outra vez é o pobo que máis ordena, que o Parlamento Galego aprobou no 2014 como a grande e coñecida Lei Valentín Paz Andrade, gran hit parade das leis. De feito, hoxe parece ser que no cartel puñía aquí estar aquí unha superheroína na Bizaguer non pode estar aquí hoxe porque está velando polo cumprimento da Lei Valentín Paz Andrade, que hai moita atrapallada por aí adiante e non se cumple como é debido. Estamos nós. Estamos nós. Non somos Batman e Robin, pero... Bueno, somos... Pero Somos superhéroes.
superheróis. Ben, esta lei serve para o aproveitamento da lingua portuguesa e as ligazóns coa lusofonía. Esa forza potencia que é a lusofonía. Coa idea de facerse eco dunha demanda nacida na sociedade civil que logrou... Si xa o dixen eu. Esto xa o dixen eu todo. Pode dilo ti todo. Que é como Martin Luther King, dereitos civis, todo iso xa o dixen eu. Así que imos comezar coa entrega de premios, porque senón esta muller non cala. Antes de nada, temos que ser aquí antes das 9:30. Sempre temos que agradecer tamén a quen nos trae hoxe aquí. Quen nos trae hoxe aquí? Que institución, que organismo vital, que organismo importante, Por favor, preparademos, porque agora sí que vos tenemos un arrabear por a Escola Oficial de Idiomas de Santiago de Compostela. Que a través da Asociación Alemán Galicia e Portugal ten por objetivo dar a coñecer e difundir a poesía e a música editada na Galiza en Portugal. De xeito así, aproximar a cultura e a lingua dos países no cuadro das accións de desenvolvemento da famosa, coñecida e recoñecida pola compañeira Lei Valentín Paz Andrade para o aproveitamento da lingua portuguesa e as ligazóns coa lusofonía. O certamen consta de 4 categorías e imos xa empezar co reparto: mellor música galega, mellor música portuguesa, mellor poema galego e mellor poema en lingua portuguesa. Ademais, haberá o premio especial á Embaixada da Amizade galego-lusófona. E todo isto internamente, o sea, que agardo que estedes atentos. Sí, ademais, xa dicíamos antes, a escolla que está feita polo público xeral galego e portugués de entre 10 poemas e músicas finalistas seleccionadas polo xurado do certame durante todo o ano lectivo. Que é ano lectivo? Que é un ano lectivo? Alguén sabe o que é un ano lectivo? Estos sí que son todos mestres. Por favor. Si non, que vai estar aquí? Si non estamos mestres. Entonces hai que ir de leite. No. Paralelamente, o alumnado de galego e de portugués de toda Galiza participa en diferentes actividades didácticas que fan da música e da poesía ferramentas úteis para aprender no melloramento das lenguas, porque iso, a poesía e a música son como sachos que abren regos maravillosos e que medra vizosa esa semente que se planta aí, e así fai que a lingua galega e portuguesa sigan adiante no mundo e podemos falar con milleiros e milleiros de persoas. Un 58, un 59, 2 minutos, e ata aquí a nosa presentación. Así que imos comezar entón coa entrega de premios e como vedes, isto máis que unha gala é unha superproducción de Hollywood, porque temos aquí esta pedazo de pantalla que vai ser coprotagonista en toda a gala. Así que imos comezar coa entrega o premio ao mellor poema en lingua galega. Estes son os 10 finalistas. As pálpebras non fan compás cos meus sorrisos, porque custodio outra lingua morte, outra estrada gris cortada nunha foto. Ábrese entre as espiñas e as costeras o poema Muller. Lingua muda, efixe. Ausencia desfigurada a berros. O acibro e o cristal. Na fiestra da cociña acontecen cousas. As nubes desenrédanse e o acibro expresa determinación. Podes levar, de ser o caso de estarmos a vivir un inverno esfameado, cheo de poalleira conxelada na pel das plantas da túa terraza do teu piso de aluguer, un anorak de pel de cariño. As ulagadas vidas do meu pensamento, as ulagadas xente, as ulagada semente que non abrollará a súa terra. Vidas con ácar dunha mincha. Mai ardía e resurdía como unha auga alegre. Teño un eirado coberto de libros onde súa adornas que me afastan da dor e as angurias, deixando un ronsel de luces acesas no medio da cegueira. A garzota ergue o bo e traza unha liña branca neste cadro en que o picapeixe é un lóstrego azul que case adiviñamos. Unha cena de lases e cantos freros lévame, ata o neno que fun, ata o home que son, o vello que serei pechado no teu faro, e ti estás conmigo. Aviso a navegantes. Rematei, respirando con dificultade, movendo as aletas ata romper contra as rochas este corpo de escuma. Imos agora cos tres finalistas.
Terceira máis votada, Teresa Ríos Noia. De libros. Tiña un eirado coberto de libros. Aplaudir, que está ganando vos aplauso. Porque o directo é directo. E que a TDT falla moito, falla moito. Cando é temporal, queras que non... Peta bastante. Aí vai, mira. Quedou sin negro. Quedou sin palabras. Imos coa segunda máis votada. Timado Val Porto con Couza. Entre as espiñas e as costeras o poema Muller. Lingua muda e fixe. Ausencia desfigurada berros. E a gañadora é... Lua Mosquetera con anorak de pel de Caribú. Que suba, non, Lua, baixámonos, como podemos. Un aplauso aquí a Lua Mosquetera. Entrega o premio Mercedes Rosón, conselleira de Acción Cultural do Concello de Santiago de Compostela. Aquí temos. Lua, en este momento... Gente que vayamos a... Que pena máis grande. Bueno, non me vou enrollar moito, ainda que vexo que podes dar esa licenza polos presentadores que tamén... Sí, o que queiras. Depois do que fala esta, vamos. Nada, eu só quería... Nada, eu só quería, bueno, dar as grazas, de verdade, moitísimas grazas. Un dos últimos premios literarios que gañei foi cando tiña 16 anos. Publicaron as gañadoras no xornal, non había redes sociais daquela, que eu son máis bella que unha árbore. Entón, no xornal viña o nome de Laura Mosquera. Era unha rata, pero eu estive moitísimo tempo, uns días, sen saber se realmente gañara eu ou non, non? E cando fun recoller o premio, foi aquí en Compostela, nun colexio, e a miña nai alguén lle tirou un xiz dende unha ventá, fixolle unha ferida na pálpebra. Entón, este premio é para min un pouco unha vinganza por aquel xiz, porque todas esas sinais parecíanme que eran iso, non? Pois sinais de que de alguna maneira ese sitio non me correspondía ou non acababa de ser merecedora de todo aquilo. Así que este premio é iso, vinganza. É tamén unha sorte de xustiza poética, é para min unha lembranza, un recordo de que sí, de que por fin este é o meu sitio. Así que moitísimas grazas por esta ilusión e esta felicidade. Moitas gracias. Parabéns, gracias, Mercedes. E a seguir damos esa poesía. Se vas vir, ven sem o relógio. Podes levar de ser o caso de estarmos a vivir um inverno esfameado, cheio de poeira congelada, na pele das plantas da tua terraça, do teu piso de aluguer. Um anorak de pele de caribú. Podes levar de ser a desgraça imparável, de ser a sorte inimiga. Uma máscara tapa-bocas, umas luvas anti-alumínios, um certo medo no peito amarrado para evitar qualquer tipo de contágio. Podes levar, por que não? Enrugada no peito do vaqueiro, pegadinha ao profilático premeditado, uma ilusão cativa de que todo vai sair como imaginaste num sonho que tiveste nos primeiros de 2000. Onde sonhar suplia todas as redes sociais do teu móvel de agora. Mas de vires, deixa que fite, com uma cacharela em cada ocho, o teu pulso nu. E deixa que pense que amanhã
é só uma falácia, inventada por los académicos da língua. Coido que non pode haber mellor introducción para esta segunda quenda de entrega, porque imos co premio mellor poema en lingua portuguesa. E seguindo o protocolo que fixemos no primeiro caso, imos ver en primeiro lugar un vídeo onde están as 10 finalistas. Vamos aí. Deixar de ser uma cópia à risca de um original que se perdeu de vista e talvez nem exista. É um compromisso de agoras, a impermanência aproveitada a favor de mais um copo de bússolas pulmonares. Comprar um móvel com muitas gavetas. Por exemplo, no mercado de velharias, um velho contador indo-português, um contador de 2 portas. O rosto transfigurado ao entrar em casa não diz tudo sobre a erva que nasceu entretanto nos degraus. Ervas daninhas, ervas doces. Quero os maduros de sol, trigueiros. Quero os próximos e os distantes, dispersos como aguaceiros. Imos xa cos 3 finalistas, a terceira máis votada, Sergio Godiño por A Cada Degrau. E no segundo posto deste poema portugués, aquí temos a Raquel Sereixo Martins con comprar un telemóvel con moitas gavetas. E por votación popular, a gañadora é Vilma Vieira con E se eu fose eu. Desprendido de minhas crenzas debilitantes e dese desexo incapacitante que aprisiona os meus labios e dedos. E se fose eu, non por vontade, mas por obrigazón de a diversidade estender miña man. E se eu fose eu e florescese como a crianza que un día fui, confiante, comprometida con ousadía, amante dos días, como eu sería se eu fose eu. Que me dera deixar de ser unha copia á risca de un original que se perdeu de vista e tal vez nen exista. Aquí temos a Vilma Vieira, xa está preparada para recibir o seu premio. Evidentemente sabe que está na súa casa, non hai que convidar a subir o escenario xa como ten que ser. Aí está, decidida. Entrego o premio Celia Guido Méndez, responsable pelo Camões Centro Cultural Portugués en Vigo. Aí a temos un aplauso para Celia. Que non pode camino de Santiago, pero bueno. Evidentemente vai dicir unhas palabras. Adiante. Vou ter que falar em português? Posso? Tudo bem. Perfeito. Quero agradecer a Retomar e a toda a equipa por viver esse momento especial e por poder representar Portugal com a poesia, que é uma válvula de escape para mim.
Para mim é muito importante ter sido escolhida entre tantos poetas tão bons, tão maduros, com poesias tão maravilhosas, assim que eu agradeço também a todos que votaram em mim e pronto, vamos sempre continuar a levar a poesia à frente e espero que todos possam dar o seu contributo para que a poesia possa ser uma realidade nas vidas de todas as pessoas. Obrigada. Parabéns! Parabéns! Non, porque agora chegou o momento das cancións, da música galega e da música portuguesa. Así que, se vos parece, seguimos a mesma pauta de antes e comezamos pola mellor canción galega. Así que, se queredes, vemos as 10 finalistas. Parecemos? Ben, está ben, pues dámoslle logo. Se dámoslle a maquinaria aí, se non fora polos técnicos e polas técnicas, non hai. De meniño que me miras, entras con liña no freixo. Ella da la despedida con rosas e carabeles. No teu corazón conozco que la despedida quieres. Quero afinar o piano, quero facelo soa. Quero afinar a guitarra, quero bañarme no mar. Se me peta la cabeza, tanto de ti a mañana. Dende o día de San Pedro, arte o día de San Juan. As movidas en poesía, fantasía, encenación. Éramos todos. No sé qué, las más oídas, entre las mesas. É a terceira canción máis votada, Maneo de Cambre, de Camaño e a Meixeiras. E a segunda máis votada desta canción galega é aí tedes Pobo de Artistas daqui da Ría. E a música gañadora é Peixe, de Xisco Feijó. Merecido bater de palmas. Vemos o vídeo logo, que? Podedes botar unha pedo se queredes. Ou bailar, mesmamente. E convidamos a subir ao escenario ao gañador Don Xisco Feijó. Aí Teña un estamos, aplauso. forte, E ilustrar esta subida. Parabéns. Parabéns. No, pode baixar, que os premios son por os poetas. Aquí non hai nada. Ben, entrega o premio tamén, prepararse para darle un aplauso. Xosé Luís Penas Corral, deputado provincial da Deputación da Coruña. E aquí o temos xa no fila de diante. Eso pásame hasta nos meus concertos. Hai xente que di que falo máis que canto. Si teño que decir un par de cosas. Primeiro, dar mil grazas a toda esta organización e a todo este tipo de iniciativas, e todos os agradecementos son poucos para un premio aos meus casi 50 anos, que é o primeiro que teño. Non levaron un premio, nin gañaron a rifa, nin no serán de Portón o Cabirto. Nada. No reintegro. Iso sí. Gustaríame contar, porque antes deu o pé a grandísimas poetas,
Decían, cando eu estudiaba EXB nun colexo así recio, que non nin siquiera se falaba galego, decían, non se pode decir poetisa. Cuidado, aquelo sentaba fatal. Eu chamo de Chisco, pero con X, Xisco. E eu mudei, non? Porque cando eu levo 2 anos nada esta movida, eu sempre fui un profe de baile, de panderetismo, de cosas esas, e cando iba a dar cursos por aí, pois o millor se cadra, un concello mandaba unha nota pagada, cuidado, pagada, aos xornais, non? E os xornais, o que fora, os xornais galegos. E a nota, pois, o millor se cadra, os hace de caselas, a nota, pois, estaba en galego. E eles pasaban o traductor de Google. E eu, como era Chisco con CH, fun 5 veces pedazo. Eu tamén fun riesgo. Eu fun riesgo. E unha vez cachito. Vai de cachito, Bueno, para rematar unha pequena reflexión, porque teño que decir, porque hoxe en día concentras aquí moitísima xente, incluso xente que ten responsabilidades políticas, e unha reflexión que me gustaría facer dende o meu punto de vista, dende a miña idade. A mí gustaríame que cando se presenten proxectos para televisión, para facer cousas, ganas destas, etcétera, etcétera, aparte de estar agradecidísimo polos premios, pois incluíseres no presuposto os cachés dos grupos. Porque, por favor, nada máis. Bravo. Cachito, béisbol. E a última, non vos podía cantar despois, pero digo vos ahora. Que mamín oír cantar, dirá era razón, dirá que non teño pena, ai sabe Dios meu corazón. Bravo. Moitas gracias, Chisco. Moitas gracias, José Luis. Agardemos que non. Agardemos que non. Non, que non se nos marche todo o mundo en migración, por favor. Fora un aborto. Hai que facer un muro de contingencia. E imos agora coa mellor música portuguesa, ou mellor música en lingua portuguesa. E como sempre comezamos coas 10 músicas finalistas. Em cada verso teu, onde tu estás, estou eu. E as riscas da mão são pormenores. Se vis que a palma fez esforços maiores, torce o braço e solta, não vem da força. Eu quero tirar as mãos do chão, quero voar daqui para fora, ir embora, dia de avião, e só voltar um dia. Deste meu jeito que é meu, que é feitiço, só sei que a vida é feita para viver, e eu vou viver. Que insista em doer, que insista em doer. Silêncio. E eu até queria ver estrelas, mas as pessoas brilham e as luzes delas na cidade são só luzes. Na cidade são só luzes. Já nem sequer vês o mundo direito, mas tu és o teu próprio instinto. Só quero um papel escrito, só onde o vento me levar. Eu sou como sou, oh, é assim como a terra e no fundo uma queda, assim como sou, oh, eu sou como sou. Que estou por tudo estou, por tudo estou. Imos daquela Ese aplauso a estas 10 finalistas da canción portuguesa. as 3 máis votadas, empezando pola terceira, Eco de Carolina Deslandes. Aplauso generoso. E a segunda máis votada é Estou por tudo de Miguel Araújo. Vai estar por España. E a música gañadora pola votación popular, Eu quero tirar
aquí a tedes Ana Moura por Andoriñas. Tenho imensa pena de não estar presente nesta gala que homenageia a cultura. Antes de mais, deixem-me agradecer a todas as pessoas que votaram pelas Andorinhas. É uma música muito especial para mim, que faz parte de um disco muito importante da minha carreira, que pela primeira vez reúne vários géneros que me compõem. E as Andorinhas foi o primeiro passo que eu dei no sentido de perseguir os passos de encontro à liberdade. E por isso deixem-me deixar um enorme beijinho de agradecimento por este prémio. Muito obrigada. Estaréis preguntándonos por qué Ana Moura sale na pantalla e por qué porque non pode estar agora aquí, pero ten un representante de luxo, Víctor Bello, por favor, que suba, que é, aparte de director de Nordesía, o seu representante en Galicia. Aplausos forte, entrego o premio en nome de Ana Moura, entrego o premio Xosé Lago, que ten un título nobiliario moi longo, dalle tempo a chegar. Subdirector xeral de Acción Exterior e Cooperación Transfronteiriza da Xunta de Galicia e secretario do Agrupamento de Cooperación Transfronteiriza Galiza Norte de Portugal. Imagínate a tarxeta. Que el currículum ten este aplauso. Ya le tengo un aplauso forte. A ver que Ana Moura ten un título. Maravilla, por favor. Non vale decir nada, Víctor. Víctor non di nada, non me dá nada. Tamén, disculpade. Bueno, xo dixo a agraciada, a premiada. Como podestes comprobar, unha das causas polas que non pode estar aquí estaba presente neste vídeo. Unhas voces que se escoitábamos por aí polo fondo foi Mamá fai pouco. E tamén está a piques de... ou xa lanzou, acaba de lanzar Casa Guillermina, que é o seu novo traballo musical, e agardamos que moi pronto a teñamos por aquí na Galiza para presentalo. Non sei se que grazas no nome de Ana Moura, grazas no nome da música portuguesa. E por aquí tamén me estiades preguntando de onde saen esas hermosas estatuas, esas figuras que representan este premio a ritmar. Pois sí, son unha figura que representa precisamente esa idea de Galiza en irmanamento total con Portugal. Dúas aves atlánticas que se abrazan, que se dan unha aperta xenerosa. Son pezas únicas, por certo, que saibades, dos artesáns estradenses, e por favor, preparadevos para que reciban un forte, bravo, xeneroso aplauso, porque a súa creatividade é infinda, que son Fernando Porto e Trinidad Barranco. Maravilla! Maravilla de creatividade e de capacidade artística. E nelas mesmas está inscrito o poema que representa, da autoría tamén. Aplauso forte para esta creatividade poética, Fernando Porto. Diría así de feito: unidos por signos, polo ceo, pola terra e polo mar, dos máis profundos dos tempos, dúas aves alzan palabras e amenceres, sons de acordar para quen fan posível estas almas. Forza, alma e espírito xunto, Galiza e Portugal. Mais, por si tampouco vos deu tempo a apuntar todos os nomes dos gañadores, das gañadoras das 4 categorías, temos que falarvos de que este proxecto de música e poesía galega non remata aquí. Bueno, cando remate, pero ainda así non remata aquí, sino que unha das súas últimas novidades foi o lanzamento dunha web, dunha aplicación específica, Play Aritmar Gal, con un R só, Aritmar.gal, onde se recollen as 10 pezas, tanto musicais como poéticas, que foron finalistas ao longo de todas as edicións do certame. Así que xa falta vos tempo para descargala e gozar con todas estas obras de arte, para que as podades ler, escoitar e ver a vontade, cando queirades e onde queirades, así como videopoemas ou outras citas imprescindibles no calendario de festivais poéticos e musicais da rede da Gali Lusofonía, cunha aplicación
intuitiva, isto debemos explicar para xente da miña xeración, porque apuntan aquí cunha aplicación intuitiva e de fácil manexo, non vai a ser. Así que lembrade play.aritmar.gal. Rede Galilusofonía, aí tedes Galilusofonía, que para algúns que teñen a cabeza un pouco que a Galilusofonía non é unha doenza. A Galilusofonía é todo o contrario, é vida, é progreso, é gas padriante. E combina con todo, demais. Totalmente, Galilusofonía combina perfectamente con todo, maravilla. E imos con entrega do quinto e último premio desta tarde noite. Así que, compañeira... Sí, porque é o premio especial do xurado a embaixade porque embaixade da amizade galego-lusófona. A un proxecto maravilloso e espectacular. É unha ponte que nos une, unha outra ponte que nos une. Ponte nas Ondas, asociación que leva 25 anos a promover a identidade cultural galego-portuguesa e que suma este a outros recoñecementos como a recente elección pola UNESCO, nada máis e nada menos que pola UNESCO, que é un organismo internacional que non sei que consiste, pero sendo internacional dá premios, hai carto metido, como exemplo de boas prácticas na defensa do patrimonio inmaterial dos povos. Por iso, é polo que Ponte nas Ondas, teñen máis que merecido este nomeamento de Embaixada Internacional do Acervo Cultural Galego-Portugués que te entregamos con xenerosidade á humanidade, pero agora entregamos con xenerosidade a este Ponte nas Ondas o seu premio especial do xurado. Aplauso forte a este proxecto de Ponte nas Ondas. Entrega o premio, por favor, que suba ao escenario Judith Fernández, nova directora xeral de Ordenación e Innovación Educativa da Xunta de Galicia. Recollemos o premio en nome de Ponte nas Ondas. Seguro. Un aplauso para esta representación maravillosa deste proxecto Ponte nas Ondas. Estar nesta gala da música e da poesia galego-portuguesa. Un segundo. Pequena ideia do que é o nosso projeto. Queria agradecer este prémio, este reconhecimento, e queria dizer que ele é fruto de um trabalho de uma grande equipa, como vocês puderam constatar, que ao longo destes 27 anos tem trabalhado connosco e para quem eu peço um grande aplauso para esta equipa toda. Só também acrescentar que o reconhecimento que tivemos agora há cerca de 3 semanas da UNESCO é um incentivo para continuarmos a trabalhar, arregaçar as mangas, não parar, porque este projeto tem feito a diferença na vida de milhares de alunos portugueses e galegos. Muito obrigada mais uma vez por nos terem distinguido e que se continuem a construir pontes entre Portugal e a Galiza.
Moitas grazas, só brevemente agradecer a Rimar por recoñecernos antes da UNESCO, porque este premio xa estaba concedido antes da UNESCO, por tanto, grazas. Simplemente, nada, é un premio que está moi compartido a un lado e a outro, pero tamén compartido en escolas, en familias, en nenos, nenas, profesores, profesoras, artistas, persoas portadoras en linguaxe UNESCO, é dicir, toda esa comunidade, non?, que se veu un pouco recoñecida na inscripción de modelo de boas prácticas da UNESCO. Nada, só acabo cunha frase de Guadi Galego que di: mudamos fronteiras por pontes. Grazas. Parabéns, moitos parabéns e moitas gracias. Obrigadas por construir esa ponte de unión, pontes, trens, medios de transporte que nos sigan unindo aínda máis. Precisamos desa unión. Bueno, e ata aquí os entrantes era quedan dous pratos fortes, ademais dos que ides gustar especialmente máis. Non quero deixar os agradecementos para o final, porque esos nunca sempre quedan como final, para a xente que comeza a levantarnos e non se enteran, e despois non sabedes que esta gala é posible entre moitas outras persoas grazas ao equipo técnico e de produción de Nordesía, nomeadamente Víctor Bello, Paula González, Quique Costas e Xavier Bello. Aplauso a ese equipo de Nordesía. De prensa tamén en comunicación, dentro do que están Valeria Pereiras e Xavier González Sobrado. Aplauso forte e generoso tamén a este equipo de prensa e de comunicación. O equipo de vídeo de Booktube, Carlos, Olivia, Laura, Silvano e Pedro. Responsables da dirección e técnicos do Auditorio de Galiza e deste teatro principal de Santiago de Compostela, que como auditorio tamén está en Santiago de Compostela. Técnicos de son, técnicas de son, de luces, responsables polo backline e de todo o persoal deste teatro maravilloso, teatro principal de Santiago de Compostela. Aplausos a ese equipo humano maravilloso. E por suposto un agradecemento moi especial a todas as persoas que estades aí nas vosas butacas, ao público presente, porque, como decimos sempre, este tipo de actos, a nosa presencia e a propia gala, sen vos, non tería ningún sentido. O sea que, forte bater de palmas dende aquí, nas butacas. E tamén, non podía ser deste xeito, a Escola Oficial de Idiomas e a todo ese movimento que une máis aínda Galiza con Portugal. Grazas, obrigadas por ternos hoxe aquí e porque un 7º ano máis esteamos entregando estes premios a Ritmar, Galiza e Portugal. E xa por último, o seguinte que vou decir, non tedes que aplaudilo, tedes que mercalo. Porque debes ter as mãos. Porque sí, a verdad que sí, Ai, vai por salir. Ai, por favor, os brincos. Lembrarvos que na entrada temos unhas maravillosas camisolas, t-shirt, apúntame aquí, e sacos de algodón. Dirían en Coruña. Cando vas a estar aquí, ponme unha t-shirt, ponme dos t-shirts. E tamén sacos de algodón. E dan chupeixe. Que eso xa non chupiden, xa non chupiden. Algodón non. Conmemorativas desta gala que están a venda xusto aí no recibidor, na entrada, e que dimos unha cousa, vai ser tendencia este inverno, así que eu de vos... Por moito que lle proba Mancio Ortega, que aí non se van vender. Moi ben, e ata aquí a parolada, porque agora creo que tedes ganas de música. Sí, non? Sí. Tedes de verdade? Sí. Pois xa temos... Ansia, sí. Espera, que me informan por el pinganillo, vai, algo nos están dicindo, creo que non vamos a cobrar, básicamente, pero bueno, a ver que pasou. Sí, que, claro, no, que íamos ben, que non estamos esquecendo de nada, en absoluto. Seguro? No, porque ímos ter agora, ademais, unha actuación musical, porque, como nos acabamos de equivocar un poquinho, por provocar que Gonzalo, Costenla, fale rimado e entonando. E collendo ritmo.
pasa que, a ver, Gonzalo é moi tímido, e dixo, a ver, hai que falar Gonzalo, non? Agora sí. Esquecemos de Gonzalo. Es que, no nos esquecimos de Gonzalo, simplemente que o descolocamos. Gonzalo, queres falar agora? Espera un momento, Gonzalo, espera, ¿dónde está Gonzalo? Gonzalo, por Dios, Por favor, un aplauso ben forte por favor. a Gonzalo Contreras, por favor, Gonzalo. Non se digo de que te... brincadeira. Por favor. Este que paga. O de cantar un bocado difícil, Moi boa noite. En nome de toda a comunidade educativa da Escola Oficial de Idiomas de Santiago de Compostela, sexan benvidos e benvidas a esta sétima gala Arritmar Galiza e Portugal. Quería, en primeiro lugar, agradecer a presenza aquí de todos e todas vostedes e desexarlles unha grata velada chea de música, poesía e amizade galego-lusófona. Moito obrigados a todos vocês por nos acompañaren e teren vindo. Agradecimentos tamén ás autoridades pola súa presenza e tamén polo seu apoio constante, animoso e decidido a esta iniciativa. A nosa directora xeral de Ordenación e Innovación Educativa, Judith Fernández Noua, Xosé Luis Penas Corral, deputado provincial da área de Patrimonio, a Mercedes Rosón Ferreiro, concelleira de Acción Cultural de Santiago de Compostela, a Xosé Lago, secretario do Agrupamento de Cooperación Territorial Galiza Norte de Portugal e outros títulos, deputados do Parlamento Galego, concelleiras de Santiago de Compostela, unha benvinda especial para Nuno Gonçalves, presidente da Câmara Municipal de Torre de Moncorvo, e para Rui Teixeira, o seu homólogo da Câmara Municipal de Vilanova de Cerveira. E tamén ao resto de persoas convidadas por nos acompañaren hoxe nesta gala. Parabéns e benvida a todos os premiados e agradecimento por teren aceito os galardóns. Agradecimentos tamén ao alumnado e público en xeral por teren participado na escolla, con máis de 5.000 votos no total, provenientes de Galiza e de Portugal, como xa se dixo aquí tamén. Igualmente a todo o profesorado e persoal da Escola Oficial de Idiomas que se implicou e se implica en todo o desenvolvemento e organización do evento e que hoxe tamén aquí nos acompaña. Por último, queremos tamén agradecer a todos os centros educativos que se sumaron a esta iniciativa nesta sétima edición, algúns dos cales tamén están aquí presentes. Hoxe poñemos o ramo a este proxecto da Escola Oficial de Idiomas de Santiago de Compostela, cuxas accións se desenvolven ao longo de todo o ano lectivo. As actividades didáctico-pedagóxicas nas aulas, a escolla por parte do xurado das 20 músicas e 20 poesías galegas finalistas de entre centos de nomeadas, xunto coa atribución do premio a especial Ambaixada da Amizade Galego-Lusófona. A votación online do público galego e portugués de cada unha destas categorías, a proclamación das propostas gañadoras ou, en fin, a promoción de todas elas en eventos, este ano, por exemplo, como no Womex de Lisboa, no Festival de Músicas do Miño, na Universidade Tui Valença do Miño, no Festival Castro Galaico de Braga ou na Culturgal de Pontevedra. Mas este ano quixemos dar un novo paso adiante e, como xa se referiron aquí as persoas que presentan esta gala, lanzamos o play.arritmar.gal para pôr a disposición de todo o público mundial o mellor da música e da poesía galegas e portuguesas dos últimos anos que se irá acrescentando ano a ano coa nominación das novas finalistas e premiadas. Convido a todos e a todas a entrar nesa aplicación, nesa web app play.arritmar.gal. Con ela e con todo o proxecto, a Escola Oficial de Idiomas de Compostela quer difundir o valor intrínseco da palabra e da música, da creación e da sensibilidade, e facer confluir nel a motivación que esta supoñen á hora de aprender un idioma, a nosa obriga curricular de dinamización da nosa lingua propia, ben como contribuir modestamente ao mandato da Lei Valentín Paz Andrade de vínculos con lusofonía. E hoxe, sobre todo, queremos partillalo con todas e todos vós, esperando xa agora que vostedes das actuacións a seguir. Moitas grazas, moito obrigado. É que non necesita presentación. É que máis falou non pide para o mellor. Que podía subir cando quixera, o sea. En calquera momento parar todo e subir. Pero bueno. Non vai patrón, é o que hai. É así. Agora hai que seguir. Falábamos de que queríades música, pero
antes de que falar, que tiña que falar, efectivamente. Así que antes tuvemos un pequeno petisco da súa arte e agora imos ver así en formato xa, digamos, con primeiro prato, segundo prato e mesmo sobremesa. Forte bater de palmas, abride ben os ollos e as orellas para a Garota Now! Na partida. Então, há pouco não falei convosco, mas queria muito agradecer o convite para estar aqui. Ouvi há pouco os apresentadores falarem da massiva participação que houve nesta gala de prémios. Fico muito contente que aqui se faça um trabalho importante e empenhado na preservação desta cultura, desta língua galaico-portuguesa. E fiquei sensibilizada com a quantidade de votos que houve, neste envolvimento que vocês conseguem ganhar nisto. E depois pensei, e tantos votos para a Ana Moura. Então votaram na Ana Moura e de prémio estamos nós. É urgente o amor, é urgente um barco no mar, é urgente destruir certas palavras, ódio, solidão e crueldade, alguns lamentos, muitas espadas. É urgente inventar alegria, multiplicar os beijos, as searas. É urgente rosas e rios e manhãs claras. Cai o silêncio nos ombros e a luz impura até doer. É urgente o amor, é urgente permanecer. Cai o silêncio nos ombros e a luz impura até doer. É urgente o amor, é urgente permanecer. É urgente o amor, é urgente um barco no ar, é urgente destruir certas palavras, ódio, solidão e crueldade, alguns lamentos, muitas espadas. É urgente inventar alegria, multiplicar os beijos, as searas. É urgente descobrir rosas e rios e manhãs claras. Cai o silêncio nos ombros e a luz impura até doer. É urgente o amor, é urgente permanecer. Cai o silêncio nos ombros, a luz impura até doer. É urgente o amor, é urgente permanecer. Cai o silêncio nos ombros, a luz impura até doer. É urgente o amor, é urgente permanecer. Cai o silêncio nos ombros, a luz impura até doer. É urgente o amor, é urgente permanecer. Cai o silêncio nos ombros, a luz impura até doer. É urgente o amor, é urgente permanecer.
Nestes tempos que vivemos muito à pressa e sobre a importância de desacelerar o nosso relógio, de termos tempo de olhar para as flores, de termos tempo de saborear um mergulho. Nós vivemos de uma cidade muito bonita em Portugal que se chama Setúbal, com uma frente linda em frente ao rio. Vocês aqui também têm sítios lindos. Eu hoje via passar de carro e fiquei encantada e com pena de nunca ter cá vindo antes. Já vejo o céu em fogo. Há quem diga que estou louco. Nunca me senti tão só. Já vejo o céu em fogo. Há quem diga que estou louco. Nunca me senti tão só. Mata já não te fazer falta, é fazer falta a ninguém. Já nascemos de joelhos, já dobrados pelo meio, ensinados a querer. Só aquilo que não temos, só as terras que não vemos, a corrida não tem fim. E a vida fica difícil, o tempo passa tipo um míssil derramado em suor. E o que achamos importante perdemos mais adiante, no fim só restamos nós. E a vida fica difícil. Cuidado que estou louco, nunca me senti tão só. Seguimos ofendidos, todos sérios e contidos, inundados em pudor. Tenho medo destes muros, pensamentos crus e duros, sempre prontos a julgar. Eu já nem sei rir direito, toda a graça é um parapeito, calma foi em paz que vim. E a vida fica difícil, o tempo passa tipo um míssil derramado em suor. E o que achamos importante perdemos mais adiante, no fim só restamos nós. E a vida fica difícil, o tempo passa tipo um míssil derramado em suor. E o que achamos importante perdemos mais adiante, no fim só restamos nós. A vida fica difícil. De onde vem esta saudade de espalhar-se na cidade em forma de souvenir? Que venha quem vier por bem, mas não se trata de quantas tem quem tratou deste lugar. Já vejo o céu em fogo, cuidado que estou louco, nunca me senti tão só. E a vida fica difícil, o tempo passa tipo um míssil derramado em suor. E o que achamos importante perdemos mais adiante, no fim só restamos nós. E a vida fica difícil, o tempo passa tipo um míssil derramado em suor. E o que achamos importante perdemos mais adiante, no fim só restamos nós. A vida fica difícil. A vida fica difícil.
Sérgio Mendes. Alguém na sala conhece esta canção? Que mulher é essa? Sim, tantos. Então ajudem-me a cantar, por favor. Que mulher é essa que eu vejo na telenovela? As mulheres à minha volta não se parecem nada com ela. Essa mulher sexy que desliza quando passa, a coxa não entra, e se entra é para dar graça. Que mulher é essa que eu vejo na publicidade? Será que as feias vivem todas na minha cidade? Só mulher bonita, todas altas e esguias, e só entra a gorda para perder calorias. Mas a preta não entra, a baixa não entra, não. A velha não entra, a torta não entra, não. Quanto talento gasto em vão. Obrigada. Quanto talento gasto em vão. Que mulher é essa que desfila lá na passarela? Nunca há de entrar na moda o pé descalço da Gabriela. Só mulher com estilo, com glamour e muito brilho. Toda a roupa assenta, só a gente é um sarilho. Que mulher é essa que aparece tanto na revista? 3 folhas só de fotos e um cantinho de entrevista. E o que é que importa? Quem quer saber do que fala, muito mais importa que vestido leva a gala. Mas a preta não entra, a baixa não entra, a velha não entra, a torta não entra, não. Quanto talento gasto em vão. Mas a preta não entra, a baixa não entra, não. A velha não entra, a torta não entra, não. Quanto talento gasto em vão. Quanto talento gasto em vão. Muito obrigada, Gracia. Foi um prazer e uma honra estar aqui esta noite. Muito, muito obrigada. ¡Qué maravilla! Xa, digamos que temos menos fame, non? Xa entraron ben estes platillos. Pero isto non remata aquí, vai haber ahora así un pequeno cambio, e xa nos queda nada máis que dicir. Trascendental, técnico. No, ainda nos quedan cousas que dicir, penso eu, non? Como que? Eu creo que sí. Bueno, pois, xa que estamos aproveitando o momento, e creo que podíamos profundizar en cousas propias nosas, non sei que che parece. Como que? A ver, non sei, da nosa identidade, que che parece a ti? Da lingua. Por exemplo, ben... Alguén dixo algo aí. Convócanos, o que? Que dixeches? Negro, como? Que estamos negros. Que? Estamos en negro. Por algo será, por algo será. Que queres? Queres uns chocos? Que queres? A súa tita. Que queiras, Ben, poñémonos a facer, non hai problema. Ben, estamos aquí, convócanos a nosa lingua galega, a lingua portuguesa, que medrou aí a beira do río Miño, dunha beira e da outra, non? Ben, e ás veces creo que non somos conscientes da potencia, da potencialidade que posuímos ao ter estas dúas linguas, a galega e a portuguesa. Porque, de feito, eu creo que hai veces que hai xente, hai mesmo institucións que non queren que nos deamos conta, pero temos unha potencia brutal, porque ao falar galego ou portugués poderemos ser quen de falar mesmo outras linguas, porque vayamos agora a unha temática que nos afecta bastante de maneira moi intrínseca
tanto ao norte como ao sur do territorio galego e portugués. A papatoria, falábamos de chocos, efectivamente, que sería de nós sen a papatoria? Pois falando da papatoria, quero chegar aquí ao galego, o portugués, pois, por así decirlo, como o polo recheo, como a carne en rolo, como a carne mechada, como un boliño preñado. Vale, ahora sé por onde vas, Estás seguindo o discurso? No, porque anda polas polas e tal. Entre os chocos que acabas de decir, ben, nós non nos decatamos porque xa nos ven de serie. Xa temos no ADN o noso idioma que está aquí no fondo do bandullo, non temos que abrir máis que abrir a boca, sacar a lingua e xa sae. E a veces non somos conscientes de que temos esta tremenda riqueza, porque non sei se sabedes que dentro do galego portugués, dentro da nosa lingua, están presentes todos os idiomas. Tienes ese dato? É como unha matriosca mundial. Aí están todos. Por exemplo, propóñoche un reto. Non repases. A ver, sí, estás preparado? Veña, va. Demos protección. Ben, vai. Que idioma? Ruso. Ninquisque natasca. Aí está. Un ruso perfecto. Perfecto. Imos con outro. Francés. Non compres pan. Perfecto. Muy ben. Alemán. Non me despistes, Alemán. Bueno, facer así con geada. Neno, non me traje la faja. Geada de Baviera, ademais. Sí, un pouco de mal humor tamén. Ben, Oreo. Sí, dime. Por exemplo, nigeriano. Vai tomar por cu. Como? Nigeriano, vai tomar por cu. Eso é para sí. A ver, outro, veña, que estou... A ver, chinés. Moi bon chinés falou sempre a miña nai. Dicíame, tita tai. Veña, vamos a seguir así con idiomas orientais. Sí. Xaponés. Se che din que chufan, se non chufan, non chufan. Como? Se che din que chufan, se non chufan, non chufan. De sofán, xaponés de sofán, de Carballo. Tipo, pechado, ademais, pechado para dentro. Que diría outro, ese actor maravilloso español, para dentro, interior. Mesmo imbécil. Veña, máis. Espera, árabe. Creo que teño. Saca Mahamela do Jalpón. Árabe de Ribeira, Ese é difícil, Saca Mahamela do Jalpón. Vea, imos xa rematar co idioma por excelencia, verdade? Inglés. Inglés, pero por favor, se para sobrevivir no mundo, para non morrer esfameada, hai que saber inglés, por favor. Titas nai. Teño, que é que fala chino, teño. Pero se me parece, gracias. Hai máis. Eu vou por Buckingham Palace e digo, titas nai. Digo ya Charles, titas nai, Charles, morreu. Yes. Dídeme moi Sex Pistols. Ben, de feito, xa que estamos con inglés, propoñemos un xogo colectivo. Dai un pouco de luz aquí ao público, vamos a facer un xogo colectivo, non? Xa que estamos con inglés, e pensei que vos sodes especialistas, todas e todos vos, en linguas minorizadas, como o inglés, que é unha lingua pobriña que está afogada polo resto das linguas. Non que lle pasa ao español, pobriñas as linguas estas, tan pouco imperialistas. Ben, non quero seguir dicindo barbaridades, porque igual acabo presa. Pero, xa que estamos, me parece, facemos un traballo así, un xogo en equipo, non? Que consiste no seguinte, supoño que todos vos sodes quen de contar ata 5 en inglés. Se queredes, facemos un repaso, grazas ao decreto de plurilingüismo, sodes quen de contar. Este non lle espillo. A ver, vamos a empezar con... 1, 2, 3, 4, 5. Moi ben, aí está Cachito, caramba. Ben, pois comezamos devagar para logo ir subindo o ritmo, cada vez máis rápido. Xa veredes, é espectacular o que pasa. Cando que irades empezamos todas e todos. Ei, caramba, prepárate. No 4, veña. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5.
É que no galego están todos os idiomas. Perfecto, os idiomas
para rematar esta gala como se merecen un poquinho máis de música. Así que, compañera, presenta quen temos aquí para dar este broche de ouro. Antes viña de Portugal esa artista maravillosa acompañada dese músico espectacular, e agora desde a Galiza temos con todas e todos nós alguén tamén potente que demais gosta moito da música portuguesa. Un forte, bravo e xeneroso aplauso para Catuxa Salón. Hola, boa noite. Como estades? Tedes ganas de un poquinho de musiquiña? De bailar? Dadme un segundo, por favor. Bueno, pois iso, como tamén me presentaron, chamome Catuxa Salón e é un placer para min estar aquí nesta gala e compartir a miña musiquiña, así que, pois nada, aquí vai unha canción que se chama Chicharras, que para sobre todo as miñas avoas en Argentina. Chicharras pola noite, titilan Tres Marías la naceo. Le diste mucho al mate por la tarde y no puedes dormir. Era Modasta, crecen olivos, aunque ya no los veo. Precordillera andina, desierto densa adentro. Abuelas que lucharon, por eso todo lo tengo. Llevo una a cada lado, ellas me advierten si me quemo. Dueño de una tierra que canta al son de la chacarera, me lleva su vida y su gracia, pero también me lleva su guerra. Llevo los bolsillos llenos de sal de la mar chiquita. Debajo del jacarandá se escucha el corazón de la negra sosa latiendo. Nada me va a parar, nada me va a parar, nada me va a parar. Nada me va a parar, nada me va a parar. Dueño de una tierra que canta al son de la chacarera, me lleva su vida y su gracia, pero también me lleva su guerra. Y si cantaran las chicharras por la noche en mi ventana, al menos sentiría que de alguna forma sigo allí. Nada nos va a parar, dueño de una tierra que canta al son de la chacarera, me lleva su vida y su gracia, pero también me lleva su guerra. Y si cantaran las chicharras por la noche en mi ventana, al menos sentiría que de alguna forma sigo allí. Gracias. Obrigada. Bueno, antes de poñer a todo o mundo a bailar,
quería dicir unha cousa que para min é moi importante este evento, porque eu xoguei moito a guitarra na rúa en Portugal, e para min Portugal é un país con unha cultura musical moi forte. Teño moito aprecio por este país, pola súa cultura, tamén por Brasil. E, bueno, simplemente quería dar as gracias á organización por facer esta unión, porque creo que a cultura en Portugal é algo onde hai que poñer o ollo. E nada, pois agora a disfrutar. Hay tanta tristeza, tanto no corazón. Hay tanta tristeza, ya no quiero llorar, meu amor. Había tanta tristeza, tanto cuando él marchó, tanto dolor, tanta sombra. Yo pienso que aquí hay un error. Gosto moito de ir con banda, pero esta noite é así especial. E nada, pois, vos sodes a banda, así que convido vos a bailar as últimas cancións que hai. E nada, son Catuxa Salom, é un gusto. E nada, non falo máis.
y de plantar ensayos que traballar pra calquera. Como me doy ao corpo se non bailo sempre. Como me doy a alma se non teño tempo. Pensando os tambores van cantando. Vim unha aldea a vivir unha vida tranquila. Non quero seu diñeiro, caramba, non me compra vida. Non me quite tamén as terras, caramba, non me quite a vida. Van soando os tambores, van cantando. Van soando os tambores, van cantando. Van soando os tambores, van cantando. Van soando os tambores. Como me doy ao corpo se non bailo sempre. Como me doy a alma se non teño tempo. Como me doy ao corpo, como me doy ao corpo, como me doy ao corpo. Caramba, non me quite a vida. Graciñas, muchísimas gracias. Pois xa estamos no final, totalmente. Queredes outra canción? Queredes outra canción? Pois veña, todo o mundo arriba e a bailar. Claro, claro, isto é así, se queredes outra hai que currárselo. Veña, arriba, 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 vamos, arriba todo o mundo. No centro da montaña hai un canto que ven ardendo. No medio desta selva galega hai clases con veña, veña. Deixaron na casa, correron nuas pola noite, abrazaron no paso do tempo, pararon como non habían bailado nunca. Gente para bailar toda a noite, película, café, para sentir este corpo que late, ao ritmo das mareas,
cantando a carón do vento. Que escoitas as lobas, que escoitas as zorras, que escoitas jabalís, escoito tu medo latir. Ten tempo para bailar toda a noite caliente no café, para sentir este corpo que late ao ritmo das mareas. Ten tempo para bailar toda a noite caliente no café, para sentir este corpo que late ao ritmo das mareas. Muchísimas gracias. Acho de Carvalho vem no cavalinho, onde tinhas tanto medo, quero que pires aqui. Acho de Carvalho vem no cavalinho, onde tinhas tanto medo, quero que pires aqui. Acho de Carvalho vem no cavalinho, onde tinhas tanto medo, quero que pires aqui. Acho de Carvalho vem no cavalinho, onde tinhas tanto medo, quero que tempo para bailar toda a noite com licor de café, para sentir este corpo que late ao ritmo da lua das mareas. Ten tempo para bailar toda a noite com licor de café, para sentir este corpo que late ao ritmo da lua das mareas. No centro da montaña hai un canto que me mordendo. No medio desta selva galera ainda se escoita. Gracias. Muchísimas gracias. Muchísimas gracias. Eu son Catuxa Salón, é un placer para mí estares aquí. Mil gracias a esta gala fermosísimo. Un aplauso enorme para toda a xente que organizou esta conexión tan brutal entre las culturas que somos irmás.